incluso eles se teñen cartos e gracias a nós, non nos quitades. O poder é noso, está en todas nós, na xente. E o noso deber é formarnos e informarnos para poder dicirlle sacar os que mandan que xa está ben de mexer por nós, que non era choiva, porque temos que pedir responsabilidades por todo o que levan feito e roubado. Falemos da deputada, da institución da que falemos, que a súa crise apaguen eles, que foron quenes sí que viviron por riba das súas posibilidades, e agora amañan o xogo para rescatar os mesmos bancos que deixan a xente sen teito, o tempo que desmantelan a sanidade ou a educación como se fosen só numeriños nunha libreta para que lles chegue para café e chupito. Pero hoxe é festa e non queremos facernos pesados. O torreiro semello rebolo dunha gran roda de piel e hai que facelo dar voltas, así que danzade, malditos. Dancemos por todo iso que nunca sairá por televisión, como a loita dos compañeiros e compañeiras da minería asturiana, que levan semanas de duro combate en defensa dos seus postos de traballo, ou como os estudiantes de Ourense e de moitas outras cidades de vida, que se pechan e manifestan para defender unha educación pública e científica. Bailemos por os afectados por enganos con as participacións preferentes ou os valores Santander, por exemplo. Hoxe, se vos queredes informar sobre a banca, temos aí unha mesa colocada bueno, ali vos poderán asesorar sobre os intereses. Asumiemos os que provocaron a crise, mellor dito, a estafa, e berremos por todos aqueles que alzan a súa voz para denunciar calquera injusticia, e tamén porque non a pode alzar. Témonos que despedir, e pedímonos un forte aplauso. O primeiro para todas esas persoas que se erguen moitas veces antes de que saia o sol para traer un xornal a casa, especialmente para esas supermulleres que conseguen ser grandes traballadoras e nais ao mesmo tempo. Un bico enorme para todas vos.